Medio Ambiente redobra os esforzos para controlar a poboación de Xabaril e paliar os posibles danos nesta época de semente. Tamén os danos que poidan ocasionar en na gandeiría e na circulación viaria. A conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, Ángeles Vázquez, sinalou esta maña o papel dos cazadores para reducir os sabarís a través de actuacións de caza controlada. Lembra que na época de semente é un período no que se resistran máis incidentes, polo que reitera agricultores e gandeiros a necesidade de trasladar a través do teléfono 012 os incidentes que resistren nas súas propiedades para tramitar posibles accións de caza e acceder ás axudas. A, a conselleira señalou que no seu departamento son conscientes de que esta especie foi gañando terreo e confianza durante o confinamento, no que a ausencia de actividade permitiu que se achegaran a zonas poboadas. Así o vemos, por exemplo, nestas imaxes que publicou o Concello de San Cristóbo de Cea, nas que os xabarístras citan polo medio dunha rúa. O fomento da caza por parte da Xunta foi moi criticado por organizacións ecoloxistas como a do Bosque Ridimoas de Beade. Lembran que na primavera os animais están en época de cría, que non existen eses supostos efectos controladores de actividade de cinesética e que para reparar os danos están os seguros e non os cazadores.